Nova campaña comercial impulsada polos empresarios da Pobra. Entre hoxe e o día 15, as compras registradas na app Pobra Activa entrarán no sorteo dunha ruta en veleiro pola ría. A Asociación de Empresarios da Pobra segue a traballar para impulsar o comercio local en todos os seus sectores, polo que ven de lanzar unha nova campaña comercial. Mar, Sol e Compras arrancou hoxe e prolongarase ata o 15 de agosto. Como está tendo tan boa acollida o tema da aplicación, sigue sendo por o tema da aplicación, é dicir, compras no comercio local, os comercios adheridos xa teñen un QR e por cada 10 euros de compra escanean para poder optar ao premio, e nesta ocasión é unha ruta en veleiro para 2 persoas. A dinámica é a mesma que en anteriores campañas: descargar a aplicación de Pobra Activa e introducir o importe da compra. Está tendo bastante acollida e aparte nesta campaña tamén temos unha festa prevista o día 12 de 6:30 a 8:30, que xusto coincide co tema do eclipse. De feito, vamos a regalar gafas para poder velo, e será unha festa da espuma que haberá o cañón este da espuma, que é super divertido para os rapaces, para rapaces e maiores. E tamén teremos un hinchable bastante grande acuático para diversión, eso, tanto de pequenos como de maiores. E agarda que haxa unha alta afluencia de persoas e compradores. Hai negocios de todos os sectores adheridos a esta campaña. A parte tamén está alimentación, están perruquerías, centros de estética, incluso hai algún servizo que entra como dentista e, hai varios cada vez. É verdade que se anotan máis. De feito, me comentan dende os establecementos que os propios clientes xa non lle teñen que dicir mira, escanea aquí, sino que xa lle preguntan oye, mira, onde tes o QR para poder escanear e optar aos premios, que estamos moi contentos por esa parte. Na propia aplicación hai un apartado no que se poden comprobar os negocios que participan na campaña. Na aplicación xa tes, entras directamente na campaña e ali xa tes as bases da campaña, do concurso e os establecementos que participan, sabes, para saber cales entran e cales non, que son, por non decir ningún, son moi poucos os que non entran na campaña. A campaña remata o 15 de agosto, mesmo día no que se realizará o sorteo, que será a través da aplicación. Está previsto para as 10 da noite, é automático e chega unha notificación, a xente ten que ter activadas as notificacións da campaña, o sea, da aplicación, perdón. E entón, cando se fai o sorteo, xa che chega o número premiado e tal. Entón, eles teñen que comprobar que o teñen e xa se poñen en contacto con nós, ou se vemos que nun par de días ou 3 non se poñen, chamámolo ou chamámola nós. Esta campaña está cofinanciada por Comercio Galego e a Xunta de Galicia.